Animo a toda a Costa da Morte e a toda a comarca que se presente mañá na manifestación, que nos apoien, porque non está en xogo solo os postos de traballo de unha factoría, sino que está en xogo a comarca, o futuro da comarca, porque estamos deprimidos industrialmente, o pouco que temos nos queren expoliar así desta forma. A Xunta está permitindo este espolio, non pronunciándose, xogando a ser ambiguos e non dicindo nada claro e pronunciándose desde fai xa tantos meses. Tal. Pero bueno, insisto en que nos quedan folgos e animo a que todo o mundo se presente mañán e que nos veñan a apoiar e a reclamar o que nos. Mañán, día 8 de xullo, a nosa asistencia a Santiago é un deber como galegos e como galegas, é un deber do conxunto dos traballadores e das traballadoras para defender que os nosos recursos revirtan no desenrolo industrial e na creación de emprego no noso país, na nosa nación, e neste caso, Ferro Atlántico é exemplo da loita que temos que facer e do chamamento que facemos a participar mañá nesta grandiosa manifestación para continuar con esta reivindicación que durante meses levan os traballadores de Ferro Atlántico e a CIGA apoiando desde o principio.